Ola, hoxe vamos facer un experimento. Chámase o ovo saltarín. Primeiro necesitamos un ovo e vinagre. Primeiro metemos o ovo nun vaso con coidado e despois botamos vinagre e o cubrimos completamente. E despois hai que deixalo 2 días e a esperar. Despois de 2 días este é o resultado. Temos que lavalo e vemos se funcionou.